Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe recibimos a conselleira de Facenda, a Elena Muñoz, que nos visita na semana na que quedaban aprobados os orzamentos da Xunta pro ano que ven. Conselleira, benvida unha vez máis, grazas por aceptar o convite de Correo Televisión. Moitas grazas, estou encantada de estar aquí unha vez máis. Pois, como dicíamos, Galicia xa ten orzamentos pro ano 2015, sen ser bo, o escenario que temos é algo mellor que o que tiñamos o ano pasado por estas datas. Efectivamente, o que é evidente, eu así o recalquei no día que se aprobou definitivamente estes orzamentos para o ano 2015, é que a situación mudou, afortunadamente, en relación á mesma data na que aprobábamos os presupostos para o vixente ano 2014. A situación xa non é a mesma, a realidade é que xa non estamos en recesión económica, xa deixamos atrás eses signos negativos e que temos 22.222 persoas menos en paro, en desemprego, que a que tiñamos nese momento de aprobación no ano pasado. Por lo tanto, a situación é diferente, o cambio de tendencia que pedíamos e que dicíamos que era o grande reto que afrontábamos neste ano 2014, o conseguimos. Agora temos outro reto que non é menor, que é consolidar precisamente ese cambio de tendencia e conseguir que xa academos unhas tasas de crecimento económico importantes e, por suposto, que sigamos avanzando hacia a disminución do desemprego na nosa comunidade autónoma. Efectivamente, o reto é que esas cifras mellores na macroeconomía se trasade aos fogares, non? E as pequenas e medianas empresas, porque aínda non se ve que esteamos preto da fin da crise. Sí, efectivamente, ese é o noso grande reto, porque todas as cifras macroeconómicas indican esa melloría, pero é verdade que falta que se traslade claramente esa melloría aos nosas familias e aos nosas empresas, pero tamén é verdade que sin ese cambio nas cifras macroeconómicas nunca se pode finalmente trasladar ás familias e ás empresas, co cual ao primeiro paso xa está dado e agora o seguinte paso é ese traslado e conseguir que cheguen ao noso tecido productivo realmente e as nosas familias e que todos sintan esa melloría. Ese tamén é, por suposto, un dos obxectivos dos orzamentos que presentamos para este ano 2015. Se lle parece, podemos lembrar as liñas principais desas contas, que medran por primeira vez nos últimos anos, aínda que lixeiramente, non? Só un 0,5%. Sí, é verdade que é unha lixeira subida, non é unha subida moi significativa, pero sí que é importante porque supoñen ese cambio de tendencia en relación aos orzamentos dos anos anteriores. Todos os anos da crise económica, dende o ano 2009, os orzamentos foron inferiores ao do ano anterior. Neste ano, por primeira vez, son superiores, iso é algo positivo, e son además superiores porque temos un lixeiro incremento de ingresos e porque tamén imos dedicar menos diñeiro aos xuros da débeda, é dicir, como consecuencia da política controlada do déficit público, de controlar ese déficit público, de controlar o noso nivel de endebedamento, conseguimos que no ano 2015 xa paguemos por primeira vez dende hai máis de 10 anos menos intereses pola débeda que o ano anterior e, polo tanto, eso nos dá máis capacidade de gasto noutras partidas. Esa capacidade de gasto adicional, pois, se integra dentro do global deses orzamentos para seguir as mesmas liñas realmente que nos orzamentos anteriores. Dende logo, nós dende o principio dixemos que o noso principal obxectivo era garantir o benestar, o estado de benestar, garantir a prestación dos servicios públicos básicos, que entendemos que é a nosa primeira prioridade e a nosa primeira responsabilidade como comunidade autónoma, e de feito nestes orzamentos do ano 2015 volvemos a incluir 8 de cada 10 euros que están destinados á sanidade, á educación e a servicios sociais. Polo tanto, esa segue sendo a nosa primeira prioridade e despois tamén, inevitablemente, adicarnos ao noso tecido productivo, adicarnos a incrementar, porque se incrementa neste ano tamén os investimentos públicos para intentar apoiar e reforzar ese incipiente crecimiento que agora se inicia. En este sentido, pois incorporamos axudas ás empresas, seguimos potenciando a internacionalización das nosas empresas, o sector exterior non debemos esquecer que foi un dos sectores clave na nosa economía nestes últimos anos. Creemos que esa é unha liña na que debemos de seguir traballando e, polo tanto, seguimos potenciando as nosas empresas e potenciando o resto de sectores productivos da nosa economía. Malia, o que nos conta, a oposición insiste que son orzamentos inútiles para sair da crise e que inciden nos recortes. A quen ten que creer o cidadán?
Pois eu creo que o cidadán sabe distinguir perfectamente o que un discurso e o que son uns feitos coherentes dende o ano 2009. Dende o primeiro momento dixemos cales ían a ser as nosas liñas de actuación, que non creíamos nos déficits públicos descontrolados, que non creíamos en gastar ou en orzamentar ingresos que despois non íamos recibir, que non creíamos en definitiva en fórmulas que se han utilizado en outras comunidades autónomas e que vemos todos os resultados que teñen, e que dende logo a nosa folla de ruta era que conseguida a estabilidade orzamentaria, conseguido o control das nosas contas, apoiar os nosos servizos sociais, a nosa sanidade, a nosa educación, e apoiar tamén os nosos sectores productivos. Esas liñas básicas de actuación as levamos cumprindo dende o ano 2009 e os efectos os estamos vendo. Polo tanto, dende logo, o que teñen todos os galegos e as galegas é a certidumbre de que teñen un goberno que sabe o que quere facer, que sabe o que Galicia necesita para sair desta crise e que o leva aplicando. Outros, teñen políticas que non se sabe moi ben cales son, que din unha cousa pero fan outra cando teñen a oportunidade de goberno, que falan de reducir gasto improductivo pero o incrementaron cando gobernaban, que falan de loitar contra a fraude fiscal cando eles gobernaban non loitaban contra a fraude fiscal e deixaban sin comprobar e controlar moitísimas declaracións tributarias, e polo tanto parece que nese momento non era tan importante, e agora queren levar esa bandeira da loita contra a fraude fiscal, e iso se demostra con feitos. Esta comunidade pode demostrar con feitos que dende o ano 2009 leva loitando contra a fraude fiscal e leva descubrindo moitas débedas non declaradas á administración tributaria e que agora están aflorando. É dicir, en conxunto, unha liña de actuación clara dende o primeiro momento tivemos, a vamos a seguir mantendo porque entendemos que iso é o que está permitindo sair da crise e o que dende logo a mesma receita que está permitindo que España, cando se aplicou, saia da crise económica. Falando de fiscalidade, si que veis a 2015 un ano no que os galegos e as galegas paguemos menos impostos. Efectivamente, neste ano próximo 2015 xa nos adelantamos, xa no ano 2014 rebaixamos o tramo do IRPF para rentas máis baixas, porque entendíamos que debíamos de facer un esforzo para apoiar aqueles que menos gañan, do que se benefician xa este ano 2014 ao redor do 70% dos contribuintes galegos, e esa medida vai ser reforzada no ano 2015, indudablemente, coa rebaixa fiscal e coa reforma fiscal que aprobou o Goberno de España, que entrará en vigor este 1 de xaneiro. Isto terá como consecuencia inmediata que todos os galegos paguen menos impostos no ano 2015, que era unha das asignaturas pendentes que tiñamos, que non se poido facer cando queríamos, porque a situación de España non o permitía, porque se atopou este Goberno de España cunha situación crítica, moito peor do que se esperaba, e tuvo que tomar decisións que eran necesarias, aínda que non se quixeran tomar, pero eran necesarias, e polo tanto se tomaron, porque había que ser valente para intentar librar o noso país do rescate, e agora que esa situación mudou, pois sí que se pode retomar ese compromiso e sí que se pode rebaixar os impostos a todos os españois, a todos os galegos para este ano 2015. Volvendo ao tema dos orzamentos, na súa tramitación parlamentaria a oposición presentou 1.300 emendas e todas elas foron rexeitadas por o Partido Popular. Como dixo o socialista José Luis Méndez Romeu, non fixeron vostedes ningunha concesión. Por que? O que lle podo asegurar é que todas as emendas se estudaron, todas elas se estudaron con interés, porque era de interés, eu así o manifestei cando presentei a lei de orzamentos no Parlamento de Galicia, que se pudiera mellorar o texto proposto polo Goberno da Xunta de Galicia, pero lamentablemente nos atopamos con propostas que non tiñan financiación, que pretendían incrementar uns ingresos que cando a lei non permitía incrementar eses ingresos por esa vía, polo tanto non podían ser aceptadas esas vías de incremento de ingresos, porque a propia lei non o dicía. Eso, dende logo, como dicía antes, nos o que tiñamos claro é que non vamos orzamentar ingresos que sabemos que non se van recibir. Eso fan outras comunidades autónomas. A propia Autoridade Fiscal Independente que publicou o seu informe sobre os escenarios presupuestarios das comunidades autónomas para o ano 15, pon de manifesto que hai comunidades como Cataluña ou como Andalucía que orzamentan ingresos procedentes do Estado
por riba do que o Estado di que lles vai pagar. Por lo tanto, esos son ingresos ficticios que en ningún caso se van a recibir. Eso non o vamos a facer. E, por lo tanto, esa era unha das liñas importantes desas emendas. En a medida en que non tiñamos ingresos para financiar os gastos que propoñían, pois evidentemente non se puido aceptar. E o que tamén nos parece curioso é que todos os grupos parlamentarios da oposición automáticamente pois votan a favor das emendas propostas por cada un deles, aínda que esas enmendas en algún caso son completamente contradictorias. Por exemplo, a Alternativa Galega de Esquerdas propón que incumplamos a lei de estabilidade presupuestaria, incumplamos o teito de gasto, incrementemos o noso endebedamento por riba do autorizado, o que non está de acordo aparentemente o Partido Socialista, pola contra apoia esas enmendas. Non entendemos a política de todos contra o Partido Popular, todos contra o Goberno, sexa o que se propoña. Nos, dende logo, temos unhas liñas claras, as dixemos os cidadáns, eles saben o que pensa o Partido Popular e, dende logo, somos coherentes con ese pensamento nas nosas actuacións. Bueno, aprobados xa os orzamentos, imagino que estará na Consellería preparando esa reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira que está prevista para o vindeiro martes, nas vésperas da Noite Boa. Vanse aprobar nesa reunión medidas de financiamento para as comunidades, que é o tema do eterno debate, non? Que sempre está aí en riba da mesa. Que espera Galicia dese encontro? Pois nos esperamos, aínda non temos información directa do Ministerio de exactamente que é o que se va a propoñer nesa avanzando reunión. Algo, non? Alguna cousa se vai avanzando. Sabemos algo que saiu, temos algunha... Sí que é verdade que no mecanismo, digamos, do sistema, do novo sistema para facilitar a financiación de comunidades cumplidoras, as comunidades que non están no FLA, sí que nos comunicou o Goberno de España que estaba traballando nese mecanismo no anterior Consello de Política Fiscal e Financeira, e dende logo nos xa manifestamos públicamente que estudiaríamos ese novo mecanismo e sempre cando cumprirá as nosas condicións básicas, que son non exixir a esta comunidade ningún axuste adicional, como si se exixiu aquelas comunidades que están no FLA, e non supoñer ningún tipo de condicionalidade e manter a nosa autonomía financeira, que é o que mantivemos ao longo destes anos e que perderon outras comunidades autónomas por ir a ese FLA. Dende logo, si non había esa condicionalidade e si os tipos e se as condicións de financiación eran mellores que as que nos obtemos no mercado, pois evidentemente estudiaremos se cumple esos requisitos o aceptaremos. En ese sentido, sí que o Ministerio leva tempo pois comentando que está analizando ese novo mecanismo. E nese sentido, ese si é bo dende logo para esta comunidade autónoma, nos tamén o apoiaremos. É que non se entende, non? Que as comunidades incumpridoras, as que gastan máis do que deben, teñan logo mellores condicións, non? E que paguen menos xuros, non? Que unha comunidade que non vai ao Fondo de Liquidez Autonómica. Eso non se entende. Efectivamente, precisamente o que decimos, que valoramos, como sempre, o fixemos dende o primeiro momento, que o Estado poña en marcha mecanismos para comunidades que non poden pagar as súas facturas, que non teñen posibilidade, e o mecanismo de pago a proveedores que se habilitou e o novo FLA tamén o permitía. Eso o valoramos indudablemente, porque entendemos que como Estado que temos todos interés en que se axude as comunidades que o necesitan, pero sen esquecer as que cumplimos, as que dende logo temos aportado solvencia a España ao longo dos peores momentos da crise, e que nos pediremos tamén medidas que nos favorezcan, como pedimos no último Consello de Política Fiscal e Financeira que se aplazaran as devolucións das liquidacións negativas en 20 anos, e se nos aceptou. Eso permitiu que esta comunidade se aforre 150 millóns de euros en gastos de tipos de xuro. Polo tanto, sí que presentamos propostas para mellorar a nosa situación, foron aceptadas nese último Consello de Política Fiscal e Financeira, e esperamos que o mesmo ocorra neste próximo. Porque como se leva a ver que hai comunidades que incumpren sistemáticamente os obxectivos de déficit público? Como leva vostede como conselleira de Facenda? Eu, a verdade é que comprendo as dificultades para cumprir o déficit público, porque non é fácil estar e manter o rigor en todo momento e ter a convicción de que non vas orzamentar o que non vais ingresar e, por lo tanto, non podes gastar o que non vas recibir.
en ese sentido eu entendo que por diferentes motivos outras comunidades elixeron outro camiño. Comentábamos antes a situación clara de outras comunidades como Cataluña ou Andalucía, que claro, no momento en que tú te estás incluindo nos teus orzamentos ingresos que ti crees que mereces, pero que non vas recibir, cos ingresos que crees que mereces non podes pagar ninguna soa factura. Entón, se iso inclues nos teus orzamentos, é evidente que tes un desequilibrio pois inevitable e que te leva a incumplir o déficit público. Por lo tanto, hai que manter o rigor, hai que facer as reclamacións do que cada un cree que necesita a súa comunidade autónoma e, dende logo, nos o faremos para a nosa comunidade autónoma nos mecanismos e nos lugares procedentes, pero non xogar coas contas autonómicas e ter seriedade a hora de elaborar esas contas. O que si parece descartado que vai haber unha quita para a débeda desas comunidades incumpridoras. Xa dixo o presidente Rajoy que eso tería mala venda, efectivamente sería así, claro. Efectivamente, non tería moito sentido, nin daría a imaxe de un país demasiado solvente se empezamos a facer quitas. Bueno, estamos rematando o ano, din vostedes que 2015 vai ser o ano da consolidación e as previsións que teñen din que a economía galega vai medrar un 2%, non? Non está mal. Sí, de acordo coas nosas estimacións, incluímos nos orzamentos para o 2015 ese crecemento do 2%, unha baixada importantísima da taxa de desemprego hasta o 20,1%, polo tanto, unha baixada significativa que ven de ser refrendada polo análise que ten que facer a Autoridade Fiscal Independente, que fixe un análise sobre as previsións macroeconómicas de todas as comunidades autónomas, e para esta comunidade autónoma di que é unha previsión centrada a de evolución do PIB para o próximo ano, esa taxa de crecemento do 2%, e ademais di que é cautelosa a previsión de taxa de desemprego, é dicir, que frente a outras que son moi optimistas, dende logo esta comunidade é cautelosa, o que leva a confirmar o que viñemos dixendo e facendo nos últimos anos. Preferimos ser cautelosos, preferimos ser prudentes e preferimos facer previsións que estén baseadas neses principios. Eso que fixemos no ano 2015 e dende logo é o que esperamos que se cumpla, porque esperamos no 15 poder decir que definitivamente deixamos atrás a recesión económica, estamos xerando emprego e estamos crecendo. Bueno, esta semana tivemos algunha noticia positiva, non? No eido da economía, por exemplo, a adxudicación a factoría da PSA Peugeot Citroën de Vigo, desas novas furgonetas da multinacional francesa, as Canove, unha produción anual de 200.000 unidades, unha gran noticia, moi celebrada polo goberno galego, digo. Pois sí, moi celebrada polo goberno galego e tamén moi traballada polo goberno galego, cunha implicación directa que se tivo neste goberno co presidente Feijóo á cabeza, e que dende logo é unha noticia moi boa para Vigo, é unha noticia moi boa para todos os traballadores da fábrica, para todos os traballadores e todas as familias das empresas auxiliares de automoción, e evidentemente unha moi boa noticia para a economía galega, porque Citroën e a automoción, o sector da automoción é un sector que ten un peso moi importante na nosa economía e, polo tanto, esa boa noticia para eles é unha boa noticia para todos os galegos. Bueno, para conseguir ese contrato houbo que aceptar unha rebaixa salarial para os traballadores, non? E dende a oposición piden a Xunta que interveña para evitar que se sigan degradando as condicións laborais deses traballadores, deses empregados da factoría viguesa. Que lle parece esa valoración? É momento de pensar nesa cuestión? É certo que as condicións laborais se están degradando nos últimos anos, non? Eu penso que os traballadores de Citroën fixeron unha decisión, tomaron unha decisión, aceptaron unhas condicións que viñan dadas polas propias exixencias tamén da necesidade de obter ese contrato. Foi unha decisión difícil, indudablemente, pero o que fan con esa decisión é garantir o seu emprego e garantir o seu traballo para os próximos 10 anos, o que non é algo menor. Esa estabilidade
verdade que se dá esta decisión que tomou Citroën é algo que realmente hai que valorar como moi importante. É verdade que se fixo entendo un sacrificio evidente, pero pequeno sacrificio para ter un gran beneficio a longo prazo e para garantir ese emprego para eses 10 anos próximos. Conselleira, quedan 1000 temas, pero vostede non ten máis tempo, así que o que propoño é que volva outro día e seguimos falando de como están as nosas contas, non, e das perspectivas para o novo ano. Cando queran, estou encantada de volver. Pois moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, foi un placer tela no Estelae. Grazas a todos por seguirnos, volvemos próximas datas para seguir conversando, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.